de divertirse. E saltar e que hai maluco de vez en cando. Daquela non había videojuegos, nin había móviles, nin nada. Empezaban un mes ou dous antes, despoblaban os Judiños, que era a corredoira máis grande dos Loureiros, era os Judiños. Baixaban con aqueles ramallos polo hospital abaixo, facían un ruído. Quen traía o ramallo máis grande, e facían os castillos. Porque daquela chamámoslle, cando eu era rapaz, chamámoslle castillo, non fogueira, chamámoslle castillo. Entón tínhamos que facer o castillo grande, máis grande cos que fixeron, por exemplo, ali en Sete Fojas ou así. Os demais tiñan máis fogueira que nós, xa tiñan máis loureiros, e logo íbamos a ser os menos, de outro nada. Collín a bachada, fun ao meu pai, collín a bachada, e le vin a todos para a carballeira que temos detrás das casas dos mestres. Eu desponla, dalle, e elas a carrexar. E sentías todo pola carretera, os loureiros. Pero de repente estou desponla, e non sinto ruído. Pero vos onde estás? Eu gritar desde arriba, que eu subí arriba. Dali aos minutos sinto. Ah, señorita, con que eres tú? Tenías que ser. Miro para baixo. Veixo a don Manuel Bermúdez. Lama, dixen eu, lama, agora sí. Pero tamén non veixo eu. Con malo que era, todo o mundo falaba mal, eu non iba á escola dele. Pero todo o mundo falaba mal dele, que pejaba aquí, que calá. A mí nunca me pejou. Cando, a noite, nin sabía meu pai onde estaba. Vin que había luz na habitación, no piso dele, que vivía na domestos. Xeo, esta é a mía, pero ainda así, ainda tiña medo que estuvera na volta esperando por min. Cheguei a casa, meus pais non se enteraron de nada. Pero a fogueira foi a mellor. Facíanse en moitos sitios. Agora hai que pedir permisos, non sei que, pero antes facíase unha fogueira. En calquera sitio, na cabeza baixo, ali, na esquina aquela, facíamos unha fogueira. E ali no Adro xa se facía facías unha fogueira en calquera esquina. Pero a máis grande era a da Ribeira, todo carrexaban para a da Ribeira. E claro, éramos as mulleres, pero eu non tiña medo a nada. E as minhas amigas tampouco, a carrexar todas dali. Era o que facíamos, era o que había. A mí me dar a saltar a fogueira non me acordo. Vouche dicir, fogueira enviábela, porque eu acórdome, a fogueira fixeron na víspera, e nós como rapaces vimos a un montón da borralla que non se vía lume, non? Entón había un potín ou algo así cerca, e un máis atrevido saltou do potín á borralla, madre mía, estaba máis asco no fondo, menudo pés quedaron ali. Pero non se comía nada, eu non acordo das sardiñas, eso todo é dun tempo para cá. Para que queríamos sardiñas? Que xa estábamos cheos de sardiñas hasta aquí, daquela. E as que iban á fábrica, mesmo madriñas salían polo curuto. Agora sí, que agora, como cheira, non se fan. Fanse fora, entón ese día, pois é un día de facelas. Pero as sardiñas antes, Esas sardiñas non me acordo. Non, o que dicían antes por aquí, que sardiñas. E facíamos empanadas 4. Había churrasco, había patacas fritas, había pasteles, ali era un misterio. E algunha quedaba sen pisetas. Chegaba e víase, come, era un sin parar, parecía que na súa vida comera. E botaban hasta a madrugada. Depois saltábamos á fogueira, e 9 veces andábamos ao redor da fogueira, e dixía, bueno, vamos a botar as brusas fora. Bueno, iba a saltar a fogueira, cando xa era permitible saltala, pero daquela éramos carrancholos, e de vez en cando caímos un pouco o cu, cando caías un pouco arrimado. Non teño conta de que se cantaran. Cantaba, saltaba, a veces saltaba, bum, bum, non sei o que. E era a festa.